O Partido Popular da Pobra critica a inexistencia de alumeado de Nadal nas rúas do municipio. O goberno local afirma que as luces serán instaladas o día 8 debido ao retraso da empresa responsable. O Partido Popular da Pobra cargou no día de hoxe contra o goberno local pola falta de alumeado do Nadal chegadas estas datas. Manuel Durán explicou que a estas alturas do ano deberían estar xa instaladas para garantizar a dinamización do comercio e negocio local. En la Puebla, víspera del puente de la Inmaculada, no tenemos Navidad ni se le espera. La prueba es que no hay ni una luz, ni alumbrado, ni sabemos siquiera si está programado, pero la realidad es que somos el único municipio de la comarca que a día de hoy no dispone de la instalación de luminosidad que realmente debía acompañar estas fiestas entrañables y que serviría, pues, de apoyo y atractivo turístico tanto para nuestros vecinos como para los visitantes que puedan acudir y que además potenciaría el comercio y la actividad hostelera de nuestro municipio, carentes y necesitadas hoy en día más que nunca de todo ese tipo de apoyo institucional para que realmente la campaña de Navidad fuera todo lo próspera que debiera ser. O portavoz do Partido Popular acusou ao goberno local de falta de responsabilidade e previsión e afirmou que pode provocar unha mala campaña de Nadal. Una falta de previsión y responsabilidad por parte del equipo de gobierno, el equipo de gobierno más caro de la historia de nuestro municipio, que, oiga, es cuando más cobran pero cuando menos hacen. Y la evidencia es que, oye, ni la Alameda, el centro neurálgico del turismo y del ocio de nuestro municipio, ni la calle principal, no hay ni un solo arco ni una bombilla LED instalada. Y nos preocupa que realmente, si a estas alturas no se ha conseguido realizar, probablemente la mitad de la campaña o toda la campaña navideña a nivel turístico y promocional de nuestro municipio esté toda perdida o más o menos, es decir, desaprovechada. Desde o Partido Popular consideran que o goberno local non está a facer ben as cousas en diferentes puntos do municipio. Cómo están los suelos de nuestras calles peatonales, nuestro casco histórico y artístico, realmente damos una imagen, pues, todo lo contrario de lo que representa la Navidad, que es alegría, felicidad y sobre todo solidaridad, y lo que aquí en nuestro municipio se convierte en una imagen de tristeza y abandono que realmente ya nos tienen, pues oye, ya no acostumbrados, pero sí desesperados. Creemos que realmente estos pequeños detalles que ayudarían al comercio y a la vida y sobre todo a la felicidad de la gente en una época difícil y dura, pues oye, no debían haberse dejado de abandonado por parte de este equipo de gobierno, que, reitero, el que más ha cobrado de la vida de nuestro municipio y el que menos hace por el bienestar de todos y cada uno de nuestros vecinos. O Concello da Pobra respondeu e explicou que é habitual que as luces estén encendidas o día 6 de decembro, pero que debido a un problema este ano coa empresa responsable deberán retrasarse tan só 2 días. Normalmente pois, as luces se contratan meses antes. Este ano tamén foi así, a contratación se fixo, pois, no tempo, o que pasa que o encendido ten que ser a partir do día 8. Esperamos que entre o día 8 e o día 9 estea acendido as luces do Nadal. A empresa este ano non puido colocalos antes do 6. Outros anos se os colocan xa no mes de outubro, pero este ano, pois pola presión, penso eu, que hai de luces de Nadal en toda Galicia, pois os tempos foron, pois, máis lentos, non? Entonces, claro que vai haber luces de Nadal, como todos os anos na Pobra, non vamos a ter un Nadal sin luces, ademais imos ter moitas máis actividades. A empresa responsable informou ao Concello que este ano por diversos motivos non puideron instalar o alumeado antes. Outros anos xa nos din en outubro: "Xa vos colocamos", e somos os primeiros que nos colocan. Este ano, polo que sexa, porque pedimos un presuposto, porque pois entregaron máis tarde, non o sei. Este ano, cando lle pedimos para inaugurar o alumbrado o día 6, nos dixeron que era imposible, que tiña que ser a partir do día 8. Xa colocamos primeira árbore, pero bueno, as luces vai a habelas e en vez de, pois, inaugurarse como todos os anos o día 6, pois vanse a retrasar 2 ou 3 días, pero é que a día de hoxe, polo menos desde que estamos aquí no Concello, eu mesma, nunca se inaugurou antes do día 6 o alumeado. Que pasa? Que non están colocados, é certo, porque este ano pois nos colocan de últimos, outros anos nos colocaron de primeiros. Supoño que é un problema de presión, bueno, de que este ano pois, non se dá abasto. Non o sei, nós somos un concello pequeno con un alumeado pois ao mellor máis humilde que outras cidades que teñen un investimento máis grande, non o sei. Desde o Concello da Pobra defenderon a súa aposta pola dinamización do comercio local, coa gran campaña de Nadal que están a realizar e que tanto éxito está a ter. Unha campaña que potencia e dinamiza o Concello da Pobra e que a día de hoxe xa leva repartidos 40 premios. Claro que estamos traballando polo comercio, tratando de dinamizar a nosa vila pois desde distintos aspectos e, bueno, esa é o noso objetivo e a nosa obriga e a nosa responsabilidade, non? Entonces, bueno, contamos con luces de Nadal.